Hoxe, en Non Calamos Radio Castro, falamos de Mocidade Vermella, desa mocidade que non se estanca, que actúa, que se levanta e trata de facer algo polos demais. Sempre din que os xóvenes estamos perdidos no móvil, pero hoxe imos coñecer a dúas persoas que demostran o contrario. Unha traballadora da Cruz Vermella, Ciara, e unha alumna do noso instituto, Alba, que fixo de voluntaria. Ao micro, Sabela, e acompañándome aquí en plató, Ciara. Hola, Ciara, que tal? Bueno, pois hola, bos días, que tal? Moitísimas gracias por chamarme, contar comigo para o vosso podcast. Moitísimas grazas a ti por estar hoxe aquí connosco e agora contalles ao noso público quen é realmente Ciara. Bueno, pois eu estudei Educación Social, actualmente, e xa en realidade levo 8 anos, sendo a educadora social do programa de acollida de persoas solicitantes de protección internacional e persoas refuxiadas, e tamén xestiono dous proxectos que hai na Asamblea de Vilagarcía de Cruz Roja de Vilagarcía do Salnés, que para persoas migrantes. Por un lado, pois o que está máis dirixido ao tema do aprendizaxe de idioma, clases de español e actividades sociais, e polo outro lado estaría un pouco o proxecto que se centra máis en asesoramento de persoas migrantes. E que faz exactamente no teu traballo? Eu o que fago no meu traballo é principalmente pois acompañar a estas persoas que forman parte do programa de acollida de refuxiados. Vou acompañalas na súa vida diaria para que pois pouco a pouco, cando sexan máis independentes e teñan os seus propios recursos, pois xa podan estar na sociedade sin necesidade de un acompañamento. E en relación aos outros proxectos de persoas migrantes, pois xestiono as clases de idioma, o voluntariado que as imparte, e tamén fago asesoramentos. Evidentemente eu non son abogada, non fago asesoramentos xurídicos, pero sí fago asesoramentos de trámites administrativos básicos a persoas migrantes. Que importante debe de ser para as persoas cando chegan que haxa persoas como a ti. E ti, Ciara, seguramente levas tamén moitas aprendizaxes de todos eles. Realmente eu todos os días aprendo cousas novas no traballo, todos os días. Tanto do voluntariado, das persoas coas que traballo, das persoas que atendo, das miñas compañeiras, todos os días aprendo cousas novas. E con a nosa idade xa tiñas claro que querías traballar como traballadora social axudando a persoas? Eu cando acabei un bacharelato, a verdade é que sempre me quixen dedicar á fotografía. O que pasa que, cando estaba facendo o bacharelato, fixen voluntariados, desde campamentos con persoas con discapacidade, tamén estiven 3 meses en Italia facendo voluntariado nun centro de menores non acompañados. Bueno, fixen bastantes voluntariados fora da comunidade e despois, evidentemente, fixen voluntariado en Cruz Vermella. E gracias a eso estou aquí hoxe, porque é verdade que Cruz Vermella tamén valora moito as persoas que son voluntarias. E fixen diferentes voluntariados en diferentes ámbitos, e teño que dicir que, ademais de aportarme moito persoalmente, que calquera persoa que voluntaria en calquera cousa sempre o di, sí que un pouco fixo cambiar a miña percepción do que quería do meu futuro, e estaba aí un pouco indecisa, e era como, non, que eu vou a ser fotógrafa, pero de repente, cando fixen o meu último voluntariado, que foi o de estar en Italia no centro de menores, dixen, espera que o mellor xa non quero ser fotógrafa, quero ser outra cousa. E ao final animeime pola educación social, tendo en conta que a fotografía para min tamén podía seguir sendo un hobby, e aquí estou hoxe, ademais no mesmo ámbito. E como poderíamos axudar? Porque moitas veces temos esta intención de querer axudar as persoas, pero non sabemos o que podemos chegar a aportar como persoas a aquelas que o necesitan. O que é importante é que a xente sea consciente do que temos e do que podemos aportar. E hai moita xente que descoñece que non hai voluntariado solo nunha ONG que traballa co social, senón que ao mellor eu son unha persoa que me encantan os animais e paso moito tempo día con persoas e non me apetece ao mellor no meu tempo libre facer unha actividade para outra vez estar con máis xente. Entón,
O voluntariado é o bo que temos moitísima flexibilidade porque podemos facer voluntariado en moitísimos ámbitos. Pois sí que é verdade que desde a Cruz Vermella o noso voluntariado é máis orientado ao social, pero que hai moitísimas entidades que teñen outro tipo de voluntariados, pois voluntariados con animais, voluntariados con temáticas da natureza, da comunidade, da sanidade, é dicir, que non é que eu non fago voluntariado porque non atopo algo que me guste. Bueno, en realidade é moito máis do que pensamos. E despois que, ademais, o voluntariado é tamén unha maneira de invertir o noso tempo libre pois en algo productivo, tanto para nós como para xa sexa a sociedade ou para outro tipo de, pois sí, para a comunidade, para a nosa poboación, para o noso territorio. Bueno, está ben tamén non facer nada, porque eu sempre digo que é importante de vez en cando non facer nada, pero sí que creo que ás veces invertimos o noso tempo ao mellor en cousas que están un pouco baleiras e podíamos invertilo en cousas que realmente que nos aporten. No voluntariado aprendes, no voluntariado coñeces moitísima xente que ten intereses comuns a ti, traballas tamén as habilidades sociais, bueno, aporta moitísimas cousas e, principalmente, o apoio que vas a dar do voluntariado que fagas. Pois aquí vas a axudar a persoas que o necesitan, pois se fas un voluntariado relacionado con a natureza e vas a limpar unha praia, eso tamén é importantísimo. Entón, bueno, eu animo a calquera persoa a facer voluntariado, non só en Cruz Vermella, senón que busque o que lle gusta, o que lle apetece e que investigue, porque hai moitísimos voluntariados que son descoñecidos e eu anímolle a participar. Pois penso que despois destas palabras haberá moitísima xente interesada en poder axudar e ofrecer o seu tempo, como por exemplo Alba, unha voluntaria de 15 anos do noso instituto. De feito, a nosa correspondente Lola acaba de baixar ao patio para poder falar con ela, así que a ver que nos contan. Ola Alba, dixéronme que foches de voluntaria a Cruz Vermella. Que te motivou a ir de voluntaria? Pois a profesora de oratoria, Meiciña, propúxonos facer esta actividade de voluntariado na Cruz Vermella e apunteime porque pareceume unha moi boa maneira de axudar e de facer vos labores como mocidade. E como foi a túa experiencia na Cruz Vermella? Gustoume moitísimo a actividade de ir alí facer as actividades que fixemos, que eran moi divertidas porque eran falar pois, de Nadal e do Entroido, e cada persoa falaba do Entroido e do Nadal do seu país, que fomos en 2 días distintos. Grazas Lola, grazas Alba e un grazas especial a ti, Ciara, por acompañarnos hoxe e Non Calamos Radio Castro. Moitísimas gracias por contar comigo pois, neste podcast, contenta por todas estas cousas que estades facendo e moitísima sorte. E chegamos ao fin deste podcast. Grazas a Cruz Vermella e a estas dúas voces. Se ti tamén queres estar nesta liña, xa sabes, infórmate, o mundo necesítate.